por vir aquí. A Asociación de Veciños Oza Gateira Os Casos temos que reivindicar, temos que hacer constatar que calquer mínima crítica que se fai ao goberno local este responde con represión, quitando faixas, non dejando entrar aos plenos ou poniendo trabas restrictivas aos veciños, ao que tiña que ser casa común dos veciños, o lugar onde os veciños poden expresar as súas opinións, e nos impiden entrar, e se non nos impiden entrar, casi temos que entrar co carné na boca e non nos deixan apenas nin falar, nin dicir as opinións. Parece que estamos en un estado de sitio e actúan dunha maneira represiva, non admiten absolutamente ninguna crítica por parte das organizaciones e aún encima nos intentan aniquilar económicamente, retirando subvenciones, no cediendo locales, espacios para que os veciños puedan hacer actividades e actuando dunha maneira mezquina, como fixeron ca biblioteca de Monte Alto, que retirara a faixa na gaiteira, precisamente o día da Constitución, o día de un dereito fundamental como é a libertade de expresión. Estos señores retiran unha faixa que non se metía con ninguén, e que o único que era unha reivindicación que está avalada por máis de 1700 firmas, a retiran, alegan, nos están machacando, non nos deixan expresar libremente ni facer nos están recordando tempos pasados que pensábamos que estaban superados, que non chegaremos a ningún lado. O único que pedimos que nos deixen facer o noso traballo, que reivindicar mellora no barrio, e que actualmente non nos están deixando facer. Ahora paso a palabra aquí ao compañeiro Alberto.